Benvidos ao debate. Hoxe mergullámonos nunha desas pasaxes, realmente intensas e moi debatidas, dos Evanxelios, o discurso de Xesús sobre o fin dos tempos, tal como recolle Lucas no capítulo 21, versículos 5 a 19. É un texto que fala da destrucción do magnífico templo de Xerusalén, sí, pero tamén de guerras, de cataclismos, persecucións, e xera preguntas que, resoan aínda hoxe. Exacto. E a cuestión fundamental que suscita este texto e que nos vai ocupar hoxe é precisamente como debemos interpretar esta linguaxe tan potente. Estamos diante dunha folla de ruta, dunha predicción máis ou menos literal de eventos futuros específicos que van marcar o fin, ou trátase principalmente dunha linguaxe apocalíptica, cargada de simbolismo, deseñada máis ben para fortalecer os crentes e guialos na súa perseveranza a través das tribulacións sexan cales sexan do seu propio tempo. Precisamente, esa é a tensión. Unha tensión interpretativa que xorde directamente da lectura do texto de Lucas. Dende a miña perspectiva, vou argumentar que a énfase principal recae no aspecto pastoral e simbólico, ou sexa, a mensaxe central, tan como eu a entendo, oriéntase a cultivar a confianza en Deus e a perseveranza fronte ás dificultades, sen pretender ser un calendario detallado do futuro. Mentras que eu, aínda recoñecendo, sen dúbida, esa importante dimensión pastoral, de ánimo e guía, vou soster que non podemos ou quizás non debemos descartar tan facilmente o carácter potencialmente predictivo de certos elementos clave do discurso. Creo que ignoralo poderían, non sei, restarlle peso á seriedade das advertencias de Xesús e tamén á afirmación implícita da soberanía divina sobre o deber histórico. Entón, expoñendo a miña visión inicial, considero que a linguaxe que emprega Xesús aquí inscríbese de cheo no que coñecemos como estilo profético e apocalíptico. E creo que isto é fundamental entendelo. Non é un informe xornalístico do futuro. Este xénero literario, común na tradición bíblica, na xudaica da época, utiliza imaxes moi impactantes, hipérboles, un rico simbolismo, para comunicar verdades divinas sobre a historia, o xuízo, a esperanza última. Non busca tanto ofrecer un cronograma preciso, senón transmitir unha mensaxe urxente sobre cal debe ser a nosa actitud ante Deus e ante un mundo que a menudo semella caótico. É moi revelador que cando os discípulos lle preguntan directamente «Mestre, cando vai ser isto? E cal será o sinal de que estas cousas están para acontecer?» Pois Xesús non responde cunha data nin cun sinal inequívoco. A súa primeira reacción é unha advertencia. «Ollade, non vos deixedes enganar». Desvía inmediatamente o foco desa curiosidade polocando cara a necesidade fundamental do como vivir no presente, con discernimento, sen caer en alarmismos nin seguir a falsos profetas. A promesa que fai máis adiante, nin un cabelo da vosa cabeza se perderá, eu entendo como unha poderosa metáfora. Non pode ser literal, porque xusto antes afirma que algúns dos seus seguidores serán axustizados, morrerán pola súa fe. Polo tanto, ten que significar outra cousa. A seguridade última da persoa crente en mans de Deus. A certeza da vida eterna que trascende incluso a morte física. Busca infundir unha confianza radical, non unha falsa sensación de invulnerabilidade terreal. E as imaxes de guerras, terremotos, fames, pestes, son elementos recurrentes na literatura apocalíptica para pintar o cadro da desorde do mundo. A instrucción clave ante elas non é descifralas, senón non vos aterredes. Finalmente, todo o discurso desemboca en unha chamada a constancia. Coa vosa perseveranza gañaredes as vosas vidas. Eso, para min, é o cerne da mensaxe. A fidelidade sostida no medio da adversidade e de incerteza é o camiño. Eu, abordo desde un ángulo algo distinto. Concordo en que a finalidade primordial é pastoral, de alento, e que a lingua se ten características apocalípticas evidentes. Non obstante, coido que reducir todo o discurso a mero simbolismo ou guía atemporal pode ter o risco de diluir a forza das advertencias concretas de Xesús e, de algún xeito, cuestionar a súa autoridade para falar sobre o futuro. Non podemos esquecer que o discurso comeza cunha predicción moi específica e, verificable históricamente. A destruición total do templo de Xerusalén. Non quedará pedra sobre pedra que non sexa derrubada. Sabemos que isto aconteceu de xeito devastador no ano 70 despois de Cristo. Para Lucas, que probablemente escribe o seu evanxelo despois desa data, ou moi preto dela, este cumplimento sería un facto coñecido e impactante.
Entón, o feito de que esta primeira e prominente predicción se cumplise tan literalmente non susere que deberíamos tomar con máis seriedade a posibilidade de que outras partes do discurso tamén teñan un componente predictivo real. Ademais, o propio Xesús parece introducir unha certa secuencia temporal. Cando falas das guerras e das revoltas, di: compre que isto aconteza primeiro, pero a fin non será de contado. Esta distinción entre un primeiro e unha fin que ven despois, pois implica unha progresión, non simplemente un estado de caos geral e permanente. Parece indicar que hai fases nos acontecementos futuros. E as persecucións que describe son tremendamente específicas. Botarán man de vos e perseguiránvos, entregándovos ás sinagogas e aos cárceres, e levaránvos perante reis e gobernadores por causa do meu nome. Isto é un reflexo casi exacto do que vivieron as primeiras comunidades cristiás, como lemos nos Feitos dos Apóstoles, obra atribuída tamén a Lucas, claro. Parece que Xesús estaba anticipando de forma bastante precisa os sufrimentos históricos concretos aos que se enfrentarían os seus seguidores. Por último, a pregunta inicial dos discípulos sobre o cando e o sinal é directa, aínda que Xesús redirixe a resposta cara á actitude necesaria. Non creo que eso invalide por completo a legitimidade da pregunta nin a posibilidade real de que haxa eventos futuros discernibles os que as súas palabras apuntan. Quizais a lección non é que non haxa prediccións, senón que non debemos obsesionarnos con descifralas ata o punto de esquecer como vivir a nosa fe hoxe. Entendo perfectamente esa liña argumental, sobre todo partindo da profecía do templo. Pero volvamos por un momento á promesa de que ni un cabelo da vosa cabeza se perderá. Como ben señalabas, Xesús di explícitamente xusto antes que algúns dos seus discípulos serán entregados á morte. Esta xustaposición fai, dende o meu punto de vista, que unha interpretación literal da promesa sexa insostible dentro do propio texto. Se algúns van morrer, como é que non perden ningún cabelo? A única saída lóxica que vexo é entendela nun plano diferente, non físico inmediato. Refírese á seguridade última e integral do crente en Deus. Mesmo no medio da traición, do sufrimento extremo, da morte física, a súa verdadeira esencia, a súa vida en relación con Deus está a salvo, preservada para a eternidade. É unha linguaxe de consolo radical, unha afirmación da esperanza escatolóxica, a esperanza no futuro último de Deus. Non promete a ausencia de sufrimento terreal, senón a vitoria final sobre el a través da fidelidade a Deus. Sí, entendo a lógica da interpretación metafórica como consolo último, pero permíteme insistir. Non corremos o risco de minimizar o horror real, físico e emocional das persecucións que Xesús describe con tanta crueza. Fala de ser entregados polos propios pais, irmáns, parentes, amigos, de ser odiados por todos, de ser levados a xuízo. Son experiencias terriblemente concretas. Entón, por que usar unha imaxe tan somática, tan física como non perder un cabelo da cabeza, se a promesa se refere únicamente a unha seguridade espiritual abstracta ou a unha realidade post-mortem? Non podería ter un significado máis amplo. Quizáis alude á preservación do ser integral do crente, corpo e alma con vistas á resurrección final, onde, segundo a fe cristiá, o corpo tamén participa da redención. A vivacidade da imaxe suxere algo máis profundo que unha simple metáfora para sentirse mellor no medio da tortura. Podería apuntar a esa integridade última que Deus garante ao fiel? Que, Horus, como respondes a esa fisicidade da linguaxe? É unha pregunta pertinente porque a linguaxe é certamente potente e física. Eu diría que esa fisicidade serve precisamente para subliñar a magnitude da protección divina fronte á magnitude do sufrimento humano. Non nega a realidade do sufrimento corporal, senón que afirma que nin sequera a destrucción do corpo pode separar ao crente do amor e do cuidado de Deus. É unha forma, pois, hiperbólica de decir que Deus ten a última palabra sobre a nosa existencia completa. Pero iso lévanos a outra cuestión clave, a resposta de Xesús á pregunta sobre o tempo, o cando. Para min é crucial observar como Xesús esquiva deliberadamente ofrecer unha cronoloxía. Ante a pregunta directa polo tempo e o sinal, a súa primeira reacción non é dar pistas, senón advertir contra o engano e o alarmismo. Logo describe os tumultos e di non vos aterredes. Fala das persecucións e presentas como unha ocasión de dar testemuño. Promételles axuda divina para falar nos xuizos, e rimata exhortando a perseveranza. Todo o fío conductor da súa resposta céntrase na actitude interior e na acción exterior do discípulo. Discernimento, calma,
testemunho valiente, confianza na axuda divina e resistencia fiel. Isto paréceme unha indicación moi forte de que o coñecemento preciso do calendario futuro non é o elemento crucial nin necesario para a vida de fe. A prioridade absoluta é como vivir con fidelidade e esperanza hoxe e en calquera circunstancia que o futuro depare. Estou de acordo en que hai un claro cambio de enfoque por parte de Xesús da curiosidade sobre o futuro á exixencia de fidelidade no presente. Iso é innegable e fundamental. Pero ese cambio de enfoque anula necesariamente a posibilidade de que os eventos que describe teñan realmente un lugar no futuro, nun tempo máis ou menos determinado. Que Xesús se negue a dar datas ou sinais claros significa automáticamente que eses eventos son puramente simbólicos ou atemporales. Podería ser simplemente unha forma de dicir que a obsesión por descifrar o calendario é perigrosa ou inútil, porque desvía da tarefa principal. Pero eso non quere decir que os eventos en sí, guerras, cataclismos, persecucións específicas, non vayan a ocorrer nun momento ou orde concretos no futuro. De feito, no mesmo discurso, un pouco máis adiante no capítulo 21 de Lucas, aínda que fora da nosa pasaxe estricta de hoxe, fala de sinais no sol, na lúa e nas estrelas, e de angustia das nacións. Aínda que advirte contra a mala interpretación, a mención de sinais suxere que haberá indicadores observables. Entón, a advertencia podería ser contra a ansiedade e os falsos intérpretes, non contra a realidade futura dos propios eventos ou sinais. Non crees que é unha distinción importante? É unha distinción válida, certamente, pero volvo ao contexto inmediato da nosa pasaxe, donde a lista de catástrofes, guerras, levantamentos, terremotos, fames, pestes, aparece xusto despois da advertencia contra o engano, e xusto antes da chamada á calma, non vos aterredes. Para min, isto reforza a idea de que son presentadas como o ruído de fondo dun mundo inestable, elementos casi normais da historia humana caída, máis que como sinais específicos dunha secuencia inminente. Son o tipo de cousas que xeraban ansiedade e especulación apocalíptica naquel tempo, e Xesús parece decir: Sí, o mundo é así de convulso, pero non perdades a cabeza por iso, non concludades inmediatamente que ao fin chegou. Son imaxes convencionais do xénero apocalíptico presentes noutros textos para describir a desorde do mundo antes da plena instauración do reino de Deus. O relevante non é tentar identificalas nun mapa ou calendario, senón escoitar a chamada a manter a paz interior e a confianza en Deus precisamente cando o mundo exterior parece desmoronarse. A énfase está na resposta de fe do crente, non na análise dos titulares. Non obstante, aínda aceptando que son imaxes coñecidas dentro do xénero, poderían non obstante referirse tamén a unha intensificación real e perceptible dese tipo de calamidades nun período futuro concreto. O propio Xesús sitúa as persecucións directas aos discípulos temporalmente. Pero antes de todo isto, botarán man de vos. Ese antes de todo isto parece suxerir que as persecucións preceden a outros eventos ou que forman parte dun conxunto de sufrementos que culminarán na fin. As catástrofes xerais, guerras, pestes poderían ser o contexto máis amplio, quizás un preludio que se agudiza antes dos eventos que afectarán máis directamente aos crentes e finalmente a fin mesma. A linguaxe pode ser xeral, sí, pero iso non excluye que apunte a un período particular de tribulación intensificada. Non se trataría só do ruído de fondo habitual, senón quizás dun crecendo dese ruído que sí teñe un significado no plan de Deus para a historia. Descartalo como sotropos podería ser unha simplificación excesiva, non sei. entendo que queiras ver unha posible referencia a unha intensificación futura. Non o descarto por completo, pero manteño que a función principal no fluxo do discurso é chamar a actitude correcta agora. E iso lévanos ao punto final do noso debate central, a predicción da destrucción no templo. É innegable que é unha predición forte e históricamente cumprida, pero cal é o seu significado principal dentro deste discurso? Eu creo que é fundamentalmente teolóxico. Serve como unha advertencia impactante contra a tendencia humana a poner a seguridade última en estructuras terreais, por moi sagradas que parezan, como era o templo para o xudaísmo da época. Demostra o carácter transitorio de todas as institucións humanas fronte á permanencia de Deus e do seu reino, que non está ligado a edificios. O seu cumplimento histórico, aínda que real, non implica necesariamente que todas as demais partes do discurso deban ser interpretadas como predicións literales co mesmo grado de especificidade.
podería funcionar como un sinal particularmente claro e potente dentro dun discurso máis amplo cuxa natureza predominante sigue a ser simbólica e pastoral, orientada á fe e á perseveranza. Velaí onde diferimos significativamente. Eu argumentaría precisamente o contrario. O feito de que esta predicción inicial e central a do templo se cumplise de forma tan literal, específica e históricamente verificable, algo que Lucas e os seus primeiros lectores coñecerían ben, confire unha enorme credibilidade á capacidade predictiva de Xesús sobre todo o discurso. Si acertou de forma tan precisa nisto, que era algo casi impensable para moitos dos seus oíntes orixinais, por que deberíamos rebaixar a seriedade das súas outras advertencias sobre eventos futuros? Refírome ás persecucións detalladas, aos conflictos internacionais, nación contra nación, ou mesmo aos sinais cósmicos que menciona máis adiante. Como podemos separar tan facilmente a credibilidade desta predicción cumplida das outras advertencias? Para min, o cumprimento da profecía do templo actúa como un selo de autoridade divina sobre todo o discurso. Suxere que debemos estar atentos á posible realización histórica tamén das outras partes, aínda que a linguaxe sexa máis figurada ou apocalíptica nalgúns casos. Reforza a idea de que Deus realmente ten soberanía sobre os detalles da historia e que as palabras de Xesús teñen un peso predictivo real que non podemos ignorar. Non crees que separar a profecía do templo das demais é algo, arbitrario? Non o vexo como arbitrario, senón como unha cuestión de recoñecer diferentes niveles ou modos de linguaxe dentro dun mesmo discurso. Pero entendo a túa énfase na coherencia e na autoridade que confire o cumprimento histórico. Chegando á conclusión, desde a miña perspectiva, o punto central que permanece, independientemente de como resolvamos cada detalle interpretativo sobre o futuro, é a chamada urxente de Lucas 21 á acción no presente. É unha exhortación a unha fe inquebrantable, a unha perseveranza activa no testemunho cristán e a unha confianza radical na protección última de Deus no medio de calquera proba, sexa persoal ou histórica. A conclusión fundamental é que a linguaxe apocalíptica serve primariamente para moldear a fidelidade presente ante a incerteza, non para descifrar un calendario futuro. E pola miña parte, para concluir, sen negar en absoluto a importancia crucial desa guía pastoral para a vida cristiá, insisto en que recoñecer a dimensión potencialmente predictiva e a gravedade inherente dos eventos anunciados, a caída de símbolos como o templo, as persecucións cruéis, os cataclismos, é tamén fundamental. É crucial para comprender a fondo a soberanía de Deus sobre a historia, tal como a presenta o texto, a seriedade última das advertencias de Xesús e a necesidade dunha vixilancia e fidelidade constantes até o final. A lección clave dende a miña óptica é que o cumprimento profético demostrado como o do templo exixe que tomemos en serio o peso predictivo das advertencias restantes de Xesús sobre o porvir. Non se trata solo de como nos sentimos interiormente, sino tamén do que o texto suxere que realmente pode acontecer no escenario da historia. Queda claro, pois, que este texto de Lucas segue a ser un desafío fascinante, cheo de tensións interpretativas que, invitan a reflexión profunda. Sen dúbida. E precisamente a exploración destas diferentes perspectivas como fixemos hoxe é o que enriquece a nosa comprensión, aínda que non cheguemos a un acordo total. Subliña a necesidade constante de vivir con fe, esperanza e discernimiento no medio das complexidades e incertezas do noso propio tempo histórico. Este material, sen dúbida, deixa moitas portas abertas para continuar explorando o seu significado e relevancia.